Do que por que melloraba a competitividade gastar 130 millóns de euros, solo faltaría que non se crease emprego durante a obra, solo faltaría que non mellorase a competitividade, pero e o custo de oportunidade sabe vostede o que é? Sabe vostede o que é que se eses 130 millóns de euros os teñamos que pagar nos próximos 20 anos? Porque tamén un aeroporto en Manzaneda mellora a competitividade económica de Manzaneda, seguramente. O que estamos falando é que vostedes apostan porque se invista 130 millóns de euros que vamos ter que pagar nos próximos 20 anos e non xustifican con datos o porqué non se prioriza outros investimentos na zona. Porque se para vostedes o problema da economía desa comarca é a conectividade ca a ponte, así nos vai. Así nos vai. Vostede non aportou ningún dato xustificativo de por que é prioritario gastar 130 millóns de euros nunha ampliación da ponte de Rande e non que se custe, por exemplo, pois se lle aforre aos transportistas, por exemplo. En esa diferencia veríamos cal medida, unha medida que non ten ningún impacto, como por exemplo reducir as peaxes da autoestrada ou intentar rescatar a concesión da autoestrada, eso sí que melloraría a competitividade económica, non tería impacto ambiental, etc. Nin impacto para as poboacións como ten esta obra. Por lo tanto, vostedes siguen sin asumir o que o Foro Económico de Galicia, economistas que precisamente non son perigosos extremistas, marxistas, de tal que din que as infraestructuras deben de contar cun estudo de custe-beneficio cando sexan maiores de 5 millóns de euros, porque saben que neste país acometeron obras inservibles. Os mesmos argumentos que vostede utiliza utilizou o Partido Popular para executar as radiais en Madrid. E, cando vostede di que se aposta pola intermodalidade, vostede xa dixo datos. Se ten previsto acometer unha obra de 64 kilómetros cada 57 por 1.000 millóns de euros, tense estes 130 millóns de euros na ampliación de Rande e vostede dixo que para o período 2015-2019 para o plan de transporte metropolitano 10 millóns. Esa é a proporción do esforzo que fan vostedes na intermodalidade, na sostenibilidade e o que fan por seguir co modelo do cemento e do enriquecemento dunhos poucos. Porque esta obra non é negocio para a maioría en Vigo e para a zona. É negocio para as empresas. Nada máis. Non responde a unha necesidade objetiva, porque vostede non foi capaz de xustificar si na comarca de Vigo é prioritario os 130 millóns de euros para eso ou para outras cuestións que poderían mellorar moito máis a competitividade. Simplemente, o que lle digo, fale co sector do transporte e se prefire sair de Vigo con dous carrís ou se prefire sair de Vigo con tres carrís pero pagando unha peaxe ainda máis cara. Eu non sei que lle contestarían. Eu creo que lle contestarían que evidentemente prefiren non ter as peaxes máis caras do Estado español. Por lo tanto, o Partido Popular segue a insistir nun modelo totalmente insostible. Os recursos non son infinitos, polo tanto, se se prioriza o gasto en cemento, en transporte por estrada, en vehículo individual e non se aposta polo transporte público, os recursos, ao ser finitos, evidentemente estamos definindo un modelo insostible, pero tamén no económico. Nada máis e moitas gracias.